Ola, que tal? Benvidos a unha nova entrevista en Diario de Arousa. Hoxe está con nós Julio Cores, que é un dos fundadores e director tamén de Teatro Clámide. Bos días, Julio, gracias por vir ata aquí. Gracias a ti. Contame un pouquiño como está ahora mesmo, cal é a situación que estades vivindo en Teatro Clámide? Que etapa estades vivindo? É que realmente o Teatro Clámide se formou para eso, para aprender o mundo do teatro. É como unha introducción ao teatro, non é unha evolución, porque va variando, onde que eu estou desde o principio, que vamos a facer 45 anos, para o ano que ven, onde que estou desde o principio, pasou moita xente, va evolucionando, realmente dos que estamos ao principio, só quedo eu agora, neste momento. Eso que non quer dicir que mañán un dos volva outra vez, non? Porque pasa moito eso. Entón, o que facemos é enseñar a xente o mundo do teatro, que colla o gusanillo este, non sabes, que te dan ganas de non salir de aí. E que facedes para introducirlles ese gusanillo? Pois o que facemos é preparamos un espectáculo, unha obra de teatro, se unha xente que se apunte para facelo, facemos primeiro unhas pequenas clases así a ver como funcionan, entón facemos un reparto de personaxes e creamos o personaxe. Eles van elaborando, eles mesmos van elaborando o personaxe en sí, non? Entón, nós, os que temos máis experiencia, pois vamos axudando a pulir ese personaxe para que sea máis creíble. E a xente enganchase? Canto suelen quedar despois de... Sí, suelen quedar ao principio, claro, porque como unha iniciación, nós nunca temos proxectos para facer algo profesional ou semiprofesional, ainda que traballamos moitas veces con colaboracións de outros grupos que si o fan, pero a nosa idea é simplemente axudar a xente a conectar co teatro, non? Que lle guste ese mundo. Entón, lógicamente, a cabo dun tempo buscan algo máis, os que queren buscar algo máis, e buscan outros sitios. E os que gustalle estar así nada máis, como eu, pois siguen aí despois de tantos anos. Que te enganchou a ti do teatro? Pois é que son unha persona moi tímida. Agora estou nun momento estou pasando fatal. Sí, non me digas. Sí, porque son moi tímida. Isto é máis fácil que o teatro. Non, para ti sí, porque eu faço todos os días, pero eu son moi tímido. Entón, bueno, en principio foi, eu tiña 18 anos, daquela en Vila García non había onde ir a facer cousas, ou era pagando, non había. Entón, unha asociación que se formou na parroquia de Vila García, por iniciativa do cura párroco, do José Torrado, pois dixo aos pais, oi, por que non formades unha asociación e facedes actividades para rapaces? Había cine infantil, había grupo de gaitas, había coro, e outra das actividades era o grupo de teatro. Entón, en manos de Maga Martínez, que era directora profesional de teatro, que foi a que nos meteu o gusanillo a todos, pois empezamos así. A minha maneira de empezar foi así. E despois me di conta que gracias a eso pois podía vencer un pouco a timidez e facer cousas que antes para mí parecía imposible facelas. Claro, que parece... Eu tamén son bastante tímida, eu non me imagino facendo teatro, pareceme dificilísimo. É que, mira, antes de... aí, que todo o mundo mirando para antes de sair da escena, estou... Por que me metería en isto? Que malo estou pasando? Inda hora? Sí, todos os días. Eu penso que tamén é un pouco de respeto, non? Porque ainda que seamos aficionados, tens que ter un respeto a esa xente que entrou aí a verte, que deixou de facer outras cousas por vir a verte, a aplaudirte. Entón, é un respeto a eles, que queres facelo o mellor posible, non? E algunha vez pasou algo en riba do escenario, algún olvido, algún... Moitísimas veces. E como se sale dai? Pois colles experiencia e vas... os compañeiros tamén. Teatro é unha cousa de grupo, non individual. Uns temos que axudar aos outros. Os que teñen máis experiencia, os que teñen menos. Pero a mellor un que ten moita experiencia, de repente, se lle quedes en blanco, e outro compañeiro ten que sacarlle do apuro. Claro, e seguir adiante ca obra. A obra ten que funcionar, ten que empezar e ten que acabar. Entonces, é un traballo de grupo, sempre. E que recordas dese momento da fundación do Taller Teatro Clámide? No ano 81, xa van... Sí. Como foi? Pois moita ilusión. Sí, foi unha... que nos parecía increíble. E depois, cando vimos os resultados, que a xente... Bueno, claro, ao principio viñan a vernos os pais e os familiares, pero todo o mundo te dicía, que está genial, tedes que seguir. Nos animaron así. Que, de feito, cando empezamos, éramos unha actividade da Asociación de Pais. E despois, como vimos que a cousa funcionaba e que lle gustaba, empezaron a salir actuacións, empezamos a recaudar cartos,
Digo, pero que facemos cos cartos? Damos a asociación. E por que non facemos nós unha asociación? Entón, fixemos unha asociación propia, que se chama así, Taller de Teatro Clámide, que todos no taller, nadie cobra no taller. Ás veces contratas a un director profesional para que te dé un curso sobre, por exemplo, a obra que estamos preparando ahora, que ten moito de clown, pois contratamos a un profesional que fai clown para que nos axudara, nos dera pistas para facela, porque pues todos somos aficionados. Entón, anda que eu estou dirixindo, estou por accidente. Sí. Cando marchou a directora profesional, non sabíamos a quen recurrir, e dixen, bueno, se queredes, eu arriesgo-me e diriximos unha obra a ver que tal sale. E saleu ben, entón seguimos así. Pero no grupo non cobra nadie. Os cartos son para a asociación, para facer novos espectáculos. Claro, e para contratar de vez en cando temos recaudado uns cartiños, a un profesional que nos dé unhas clases e ir empleando. E que prefires ahora mesmo, ser director ou actuar? Me gusta actuar. Prefires actuar? A director tamén, pero o director é moita responsabilidade, moito traballo, porque tens que buscar que todos os personaxes funcionen na obra, entendes? Porque cada un prepara o seu, porque é unha maneira de aprender, non? Eu douche un papel e ti tesme que traer o día seguinte no ensaio unha proposta para ese personaxe. Entón, eu teño que mirar se esa proposta que ti plantexas coincide unha que tes tindamente e outra porque a veces a mí me sorprenden os compañeiros porque eu veo o personaxe dunha maneira, eles chegan, o fan de outra maneira, e digo, oi, pois me gusta máis a proposta que fas ti. Entón, cambio a miña idea que tiña eu un principio e adaptome a idea do compañeiro. E cal foi o mellor momento, dirías ti? Porque sei que no ano 86 tivestes tanto éxito que tuvestes que formar unha sección, o grupo Arlequín, Sí, é que había tanta xente. Había moita xente, non? Había tanta xente que non... Non daba desabasto. Non. Entón, tuvemos que formar dous grupos que... para as horas que ten cada uno para traballar, compaginar. Entón, puxemos os máis xóvenes que estaban estudando todos un grupo e os máis maiores que traballábamos en outro grupo por culpa dos horarios, non por outra cousa, entendes? Entón, claro, os maiores preferimos unhas horas, mellor sábado da mañán ou así, ou un miércoles ás 9 da noite, e os que están estudiando, como están en Santiago ou así, hasta o domingo mellor non podo, entendes? Entón, fixemos os dous grupos. Entón, claro, que era un... E canta xente había daquela, entón? Que era, que sei, a mellor 50, 60 persoas, non sei. E agora cantas sodes agora mesmo? É que bascula. Por exemplo, a foto que te di, aí foi un día que nos reunimos e non estaban todos, entendes? Pero non están todos, digamos que algúns están como dormidos, sabes? Latentes aí. Si, están latentes, e mellor te chaman, mira, o próxima obra que fagas conta conmigo, que agora teño máis tempo, porque eso, hai pais e nais de familia e hai estudantes, entonces compaxinar cada día é máis complicado. E que os rapaces menos todavía, os rapaces teñen tantas actividades que é complicadísimo. Claro, porque tedes xente de que idades, por exemplo, desde que a que idade hai? O maior ten 60 e tantos, non vou dicir cantos, 60 e tantos, e o máis xoven pode tener 10, ou sí. Pero supoño que cando se comprometen a facer unha obra, aí sí que xa... Sí, claro. Aí sí que teñen que ir, ti sabes, te comprometes, sabes que ese ano, normalmente o ano ese, vas a estar comprometido aí. Porque despois as actuacións procuramos que todo o mundo poida, non? Non temos moitas, porque tampouco as buscamos, porque por exemplo, te podes meter en ciclos que hai de asuntas e para facer, pero tens que comprometerte a facer tantas actuacións anuais, e nós non podemos, por culpa deso, de que é xente que ten aquel tempiño para facer eso, gusta o teatro, queren facer algo, pero non poden comprometerse. Por exemplo, ahora, que obra estades preparando ahora? Ahora estamos facendo unha adaptación de unha película de Hitchcock, 93 escalones, non sei se conoces. Pero estamos facendo en plan clown, o sea, a película é de hai mafiosos e hai é un pouco turbia, sí, pero nós facemos un plan cómico. O complicado aquí en isto resulta porque é a película tal cual plasmada nun escenario, entonces temos o hándicap de que nas películas os cortes son moi rápidos e nós aquí temos que traballar con como se foran dous escenarios.
Entón, facemos no escenario unha partición e hai unha escena e na parte de atrás pechase o telón e hai outra escena na parte de ante, mentre na parte de atrás se prepara para facer outra escena. É un proxecto ambicioso para mí. Ensayades canto tempo antes de presentala? Nos non poñemos tempo. Non, pero normalmente no curso, ten que ser no curso. Que non te aburrite, é maior. É mellor para o curso seguinte non tens ese tempo que tes agora, entendes? Entón, eu espero, esta empezamos alá por junio, por alá, empezamos, dimos o parón de agosto, empezamos outra vez agora, e espero que para febreiro, marzo, este lista. E onde haides representar? En principio aquí en Vilagarcía, sí. Pero xa tedes algún lugar concreto ou aínda hai que... Na parroquia, porque é ali onde ensayamos, nos deixan, non nos cobran nada, nos deixan un salón de actos que ninguén pode, o sea, moita xente non pode ter esa posibilidad. Nos deixaron un sitio para guardar as cousas, porque claro, os decorados non vas a ir con eles, os vas guardando, vas aproveitando de uns para facer outros. Entón, en principio, ali, como chamamos a casa, non? Pero un pouco facemos para os dali, os da parroquia, e os familiares. E despois, supoño que aquí en Vilagarcía, pois, tenemos algunha posibilidad. A mellor sale a posibilidade en outros concellos, pero poucas, o sea, non buscamos moitas, sabes? Sitios que xa fomos algunha vez, nos coñecen, entón dicimos, mira, temos esta obra, se vos interesa e tal, e nos chaman. Preparades unha por curso, non? En este momento sí, porque agora volvimos a ser un solo outra vez, porque vontade que la xente marcharon por camiños, algúns están en Australia e por aí, así que... Ti dirixiches, estuve buscando na vosa web, pois máis de 20 obras, non? Pode ser, non levo conta. Tes algunha favorita que recordes especialmente ou con especial cariño? Teño unha, bueno, a de Valle Inclán, a de Cabeza de Dragón, porque foi un proxecto, foi máis alado do grupo de teatro, tuvimos que contar co grupo de Nidia tamén, porque había uns bailes, tuvimos que contar cos profesores da Escola de Música de Vilagarcía, porque había unha música que fixemos en directo, que é propia deles, que fixeron eles, o sea, uns decorados, uns vestuarios que foron moi elaborados, contactamos con unha persona que estaba estudiando diseño para facelos, o sea, que foi unha cousa, digamos, que casi profesional. Éramos casi 100 persoas traballando. Porque, ademais, como era daquela, cando tiña tanta xente, tiñamos cover para todos os personaxes. O sea, se algún fallaba por enfermedade así, tiñamos outro. E, de feito, facíamos dúas funcións. Na primeira función facían uns, e na segunda facían outros. Fixemos con a idea de que, claro, como había tanta xente, e te sale unha actuación e se pon un mal, que faz? Claro, entón, botábamos mando cover. Sí. Como decidides que obra ides facer? É algo conxunto ou decidelo ti? Cando eu dirixo, eu propoño. Eu digo, mira, teño esta idea, leo obras, ou vexo algunha que me gusta, e digo, mira, gustaría facer esta, e tes algunha en mente que che gustaría facer? Estou con esta de 39 escalóns, non pensas noutra. E por ahora teño moitas na cabeza, pero algunha de recuperar algunha que se fixo, que, por exemplo, hai unha de Adolfo Xidera, como se chamaba, O veneno de teatro. O veneno de teatro foi unha obra, aínda que non é cómica, que é moi dramática, pero gustoume moito. Teño un recordo moi agradable desa obra, me gustaría algún día volverla a facer. No momento, estou con esta. Sí, bueno, claro. Dixeches antes que ides cumplir 45 anos? Sí, para o ano que ven. Ides facer algo especial? Bueno, iso é cousa da directiva. Como é unha asociación, está o presidente que Iván, María vicepresidenta, depois hai un secretario, o sea, toda en regla, porque hai que apuntarse na xunta como asociación, entón hai que levar libro de atas e todo eso. Entón, é a directiva a que leva eso. Por exemplo, eu cando quero facer unha obra, presento o proxecto á directiva, mira, quería facer isto, faz un presupuesto, que eu a veces me paso do presupuesto, sempre me botan a bronca, pero claro, faz un presupuesto, pero despois poden surgir cousas novas e vai variando un pouquiño, pero bueno, entonces faz unha proposta, é como outro compañero que quera dirixir outra obra. Por exemplo, Elena dirixe unha obra, que me acordo ahora,
Iván tamén dirixiu, o sea, varios compañeros, Aida tamén dirixiu, o sea, varios compañeros que se animan a sí, que dixeron, mira, eu quería facer esta obra, fago esta proposta, entón di, quen se apunta? Se aproba pola directiva, porque hai uns catos que hai que gastar, despois ti no pos no grupal, quero facer esta obra, vou facer un casting, a ver quenes se queren presentar, según o casting, que ás veces non se presenta quen ti queres que se presente, e lle chavas por teléfono, mira, é que o papel para ti te dá moi ben, se faz un esforzo e tal. Caramba. É así. Estades abertos a que entre máis xente que queira... Sempre. Sempre. Sí, porque nos a asociación é para iso. Claro. Para a xente que nunca fixo nada, ou que fixo e lle interesa, pois que eso, que teña un sitio onde pode facelo. Non se paga nada, é gratis, é gratuito, porque non se dan clases. Realmente non se dan clases. Bueno. Lógicamente, eu como non sou un profesional, non teño un título, non son quen para sí, pero despois de tantos anos xa tes unha O experiencia... que fago é compartir a experiencia. Claro. Que consello lles das, por exemplo, desde a túa experiencia? A alguén que empeza? Pois que veña a disfrutar, a pasarlo ben. En teatro se vai a disfrutar, a pasarlo ben, a vivir unhas experiencias que na túa vida seguramente non vas poder ter nunca, porque unha vez fixen de maltratador, lógicamente non o son. Claro, pero meterse en ese papel complicado, incluso a miña nai me dicía, ai, non me fagas máis, que non me gusta verte así, non sei que. Pero eso, entras, entonces tomas opinión sobre ese tema, entonces tomas conciencia do que pasa, que pode pasar, que pode pasar a calquera. Entonces é unha maneira de tú posicionarte tamén. Pero é moi difícil interpretar a alguén que estás en contra do que está facendo, non? Sí. É moi complicado. E a facelo que sexa creíble. Claro. E tamén facedes representacións en institutos, non? Para intentar que os chavales se acerquen ao teatro. Un ano que fixemos por todos os institutos de Vilagarcía. E que tal a acollida tuvo? Pero en xeral, boa, cando facemos eso, non se vai moi a menudo, porque se necesita unha axuda, porque, claro, mover todo isto, aparte de estar de acordo cos profesores, hai uns gastos, entonces cando temos axudas e tal, podemos facer, se suele apuntar xente despois. Sí, era que che iba a preguntar, se despois de verbos a xente Claro, vai a xente se anima, porque ven, ese fulano, pois, pois, entendes? Ir a presentarte en un sitio que non conoces a nadie, sin facer nunca teatro nem nada, é máis complicado. Entón, eso sí. E o público de aquí é agradecido? Ti notades ese cariño cando actuades? Sí, eu penso que sí. O que pasa é que, a ver, o público que te conoce, o que non te conoce, como non salimos na tele, ni salimos nas páginas de... Pero eso pasa nos profesionais tamén, que hai actores de teatro que non os coñece nadie. Claro, entonces, cando fixemos a Cabeza de Dragón, éramos case 100 persoas, enchemos o auditorio. Pero claro, 100 persoas de conocidos e tal, se vayan 2 personas por cada un de nós, xa casi enches o auditorio, entendes? Pero cando vamos unha obra normal, que poden ser 10 persoas, 12, é difícil. Entón, nos preferimos ir a Solón García, que é máis cuquiño. Sí, fai máis... Estás máis cerca da xente tamén. Notase. Sí, notase que a xente está contigo, sabes? Sí. Te transmite moita enerxía. Sí. E ti tes algún... Bueno, terás moitos referentes. Que referentes tes a nivel de actuación e a nivel de grupos de teatro tamén? Referentes, eu antes tiña moi claros e despois co tempo non quero ter un referente en persoa, sabes? Porque ás veces te descubres que esa persoa non é como pensabas. Bueno, pero sí, pero bueno, eu traballei, bueno, mira, te vou dar 2 referentes de aquí, que foron do taller de Teatro Clámide, que é Anabel Gago e Josito Porto. Esos 2 foron nos seus inicios. Anda, mira. Despois volaron, lógicamente. E, de feito, Anabela me dá clases a min ahora de teatro, porque eu estou indo a clase de teatro á Estrada, e que ela me dá clases a min. Empezou con vos? Si, ahora dame clases ela a min. Mira. Estou moi contento, estou ali na Estrada con eles, moi contentísimo con ela. Supoño que cando alguén que empezou con vos se dá moi a coñecer, para vos era un orgullo. Home, claro.
E que teñen que ter moita forza, deixar todo, tens que deixar toda a túa vida para dedicarte a isto, hai que ter moita forza. Que ser sacrificado. Sí, moi sacrificado. Bueno, entonces nada, quedamos en que estades ensayando esta obra, que es como en 39 escalóns, Sí. e esperamos vela pronto. Entón, Sí, para eu febreiro calculo que- calculamos. Máis Sí, ou menos. antes de Semana Santa ou despois de Semana Santa. Moi ben, pois deixámoslo aquí, Julio, moitísimas gracias por vir ata aquí a falarnos do teatro e de Clámide. E nada, animo a xente, Sí. sexa Clámide, sexa outro grupo, aquí hai moitos grupos en Vila García, están as Gamas de Casa, está, bueno, agora perdona que non me acordo. Sí, hai moitas. Hai moitos grupos, está Fátima tamén, Sí. por aí, tamén... Tamén estuvo aquí con nós, Fátima, Sí, de sí. Tatana. Tamén nos colaboramos, a veces, ela colabora con nós tamén, o sea que nós estamos abertos a todos, tanto a xente que quera empezar, como con outros grupos que necesiten unha axuda, que está a nosa man. O que se trata é de eso, de mostrarte o teatro, que a xente se enamore do teatro. Na pandemia, moita xente que non estaba encerrada na casa, ou vía películas, ou vía obras que estaban gravadas de teatro, ou leía libros, non? Que a cultura, cando hai malos tempos económicos, donde cortan primeiro, en cultura, Sí. e despois a xente necesita deso. É un país máis forte, canto máis cultura ten. Perfecto. Pois quedamos Así que- con eso, que xa é a frase perfecta Bueno. para cerrar. Moitísimas gracias, A ti, Julio. a ti. Gracias. Gracias a vostedes tamén por estar aí. Vémonos na próxima entrevista.